o que lle facemos a natureza. É o que era nos negocios. Urbanismo sum. A presa. O micro. Mirábanos de fronte, sen pestanexar. Víase nos seus ollos a angustia, o terror. Tamén o cansanzo, o empregado. Sabía que se baixaba as pálpebras. Toda a auga acumulada nas súas enormes pestanas nos inundaría. Ás veces as construccións tamén son invisíveis e non menos perigosas. Urbanismos dous, o edificio. Un home asómase cada tarde á fiesta para contemplar a posta de sol. Pero só a pode ver a través dun gran edificio de cristal. Un edificio de oficinas totalmente transparente. Cando cae a tarde xa estaba lento. A xornada de traballo e os mondos son retirados polos homens da limpeza ao piso subterráneo. Nin sequera o vento acorda nel gran resistente. Só a auga, se é observador, adquire cando chove unha maior lentitude aí onde se supón que está. Pero a presenza do edificio apenas de forma crepúscula. Cada vez hai máis persoas que acoden a aquel lugar para recrearse na súa contemplación. Admiramos máis o edificio que non se ve que as cores do sol pon. E por último, texto máis amable, que é o que nos devolve ás veces a natureza, ás veces facéndolle construccións imposibles e transformas dunha forma un pouco máis Praia dos Cristais, por exemplo, Laxe, sería un exemplo, e abondan por aí marquesiñas que se convirte na marquesiña de Castelao, na chambra de silvas nos hombros. Eu vou falar dun campo de fútbol abandonado. Un campo de fútbol abandonado. A lúa foi despexada dun xute pola liña de banda e fiunchos e iriscos arrimanse ás barandas para ver o partido. Non hai tanta expectación nos piñeiros desde Fontana. As silvas comproban as dimensións dunha das porterías, mascando amoras. Acazapados no interior da meta rival, dactilos con grandes ollos de boi móvense cun lento bambeo estudando o terreo de xogo. No vestiario visitante, a chuvia deixou unha ducha mal fechada. Os banquiños, abaixados, agardan cun gol na boca o golpe na cabeza con que anda celebrada. O merlo, co seu equipamento regulamentario, traxe negro e chifre amarelo, cruza o campo asubiando e dice: comeza o encontro entre paporroibos e pardais.